O Eixo Atlántico acusa as distintas administracións de non ter vontade política real para impulsar as infraestructuras pendentes en Galicia. Nun informe moi crítico, esta entidade alerta de que moitos proxectos estratéxicos seguen sen executarse 20 anos despois. Entre eles a autovía entre Vigo e Pontevedra ou a conexión Ponferrada-Ourense. Piden que todos os partidos galegos fagan fronte común para exixirlle ao Goberno central investimentos reais e, María, datas de execución fiables. Sí, así é, por exemplo, no caso da conexión por alta velocidade entre Vigo e Porto, que desde o Eixo Atlántico animan ao goberno español a seguir a determinación que está tendo o goberno portugués. En xeral, no AVE en Galicia tamén son críticos, din que os avances que se están facendo están sendo moi limitados e que non responden a unha mellora global. Iso no eido ferroviario, pero é que na rede de estradas aquí en Galicia tamén son especialmente duros nese informe, concretamente coa autovía A76, a que une Ponferrada e Ourense, que din que nestes últimos 20 anos non experimentou ningunha mellora. E como decías, isto din débese á falta de pactos entre as principais forzas políticas. Por iso fan un chamamento ao consenso para que se centren no desenvolvemento integral e consensuado das infraestructuras do Eixo Atlántico. Eran promesas hai 20 anos e seguen a ser promesas 2 décadas despois. Exemplos hai dabondo, autovía Pontevedra-Vigo ou a de Ponferrada-Ourense. O alcalde do Barco resígnase. Non somos optimistas, pero non hai presupostos. E se nos preguntamos por que pasa isto en Galicia, esta pode ser unha das explicacións. Que hai falta de vontade, é dicir, a única liña de alta que se fixo en España que cumpriu plazos foi o AVE Madrid-Sevilla. Non tivo a mesma sorte o AVE galego. O Eixo Atlántico anima o goberno español a seguir os pasos do portugués para que corra mellor sorte a conexión ferroviaria Vigo-Porto. Portugal, lo digo así públicamente, se pode verificar, está cumplindo en plazo e forma todos os seus compromisos. O organismo ve máis determinación ao outro lado da raya, aínda que admite que as cousas comezan a avanzar en España. Está desbloqueado o primeiro tramo. Es máis, os dos gobernos xa saben onde está a ponte e que a parte española vai ir perto de Guillarei. Para evitar que os proxectos queden en papel mollado, o Eixo Atlántico reclama un pacto entre todos os partidos galegos. O alcalde do Barco de Valdeorras tamén é partidario de unir forzas e poñer toda a carne no asador, pero admite que é moi difícil con este modelo político. E de non chegar a acordos baixo ningún concepto, eu casi teño por abandonada esta idea ou que algún día esta idea poda chegar a bo porto.